Un saúdo moi grande para todo o público de Talentia, benvidos á Casa do Rock. Este proxecto comezou no ano 2011, xa vamos facer 10 aniños, que comecei co meu socio Mou, alá nun garaxe en Luou, no alto do monte. Agora mesmo somos un equipo de 21 profesionais, contamos con 16 mestres, 4 persoas de administración e unha persoa de limpeza. E a nosa actividade principal é a Escola de Música, pero tamén contamos co estudio de grabación, o selo discográfico, estamos comezando unha pequena tenda de música e estamos facendo unhas adaptacións ao galego dos libros do cole. Casi nada. Bueno, pois traballar en a Casa do Rock é bastante intenso, xa que temos bastante alumnado, somos unha empresa moi dinámica, con moito chollo, con espírito de equipo bastante grande e unha pequena familia. Entón, bueno, cada ano fomos medrando e creando materias novas e a verdad que estamos moi contentos e temos moito meneo. Nos, nas nosas probas de selección facemos tres fases, facemos unha primeira entrevista, despois faremos unha proba práctica co instrumento para ver como dá a clase e despois unha terceira facemos unha entrevista con a persona de recursos humanos. As actitudes que buscamos sería o traballo en equipo, o positivismo, as ganas, ser resolutivo, ter iniciativa, estar comprometido coa calidade do traballo. Nos, para superar a incertidumbre, estamos innovando sobre todo ao principio de cada cuarentena as clases online. Estamos reforzando moito as clases online, non está minguando a calidade das clases, sí que se pode continuar, sí que se pode aprender e estamos aí a tope co mundo online. E se queres ampliar información sobre a Casa do Rock, visítanos a web acasadorock.com e vémonos en Talentia 2020. Un saúdo!